vou a presentar o meu mapa de España. Como vedes, España ten moitos sitios. Por exemplo, en Galicia está Coruña, que se juntamos Coruña con Coruña, encende a luz. Se juntamos Coruña con Lugo, non encende. Lugo con Lugo encende. Ourense con Ourense encende, Pontevedra con Pontevedra encende. Despois, por exemplo, no outro papel tenemos Castela e León, que ten León, ten Valencia, ten Burgos, ten Zamora, Valladolid, que é a súa capital, Soria, Salamanca, Ávila e Segovia. En Madrid, por exemplo, a súa capital é Madrid, porque en verdade é Comunidade de Madrid. Despois, aquí tenemos Andalucía, a súa capital é Sevilla. Huelva con Huelva. Sevilla con Sevilla. Córdoba con Córdoba. Granada con Granada. Xaén con Xaén. Almería con Almería. Málaga con Málaga. E Cádiz con Cádiz. En Aragón o mismo. Huesca con Huesca. Zaragoza con Zaragoza. Teruel con Teruel. E aquí, por exemplo, Castilla-La Mancha, a súa capital é Toledo. Aquí hai Guadalajara, que é esta, que está ao lado de Madrid. Toledo, que é a súa capital, que está debaixo de Madrid. Cuenca, que está aquí. Ciudad Real está debaixo de Toledo. E Albacete está encima de Murcia. Despois está Valencia, que é Castellón, Valencia e Alacante. Aí. Despois está País Vasco, que a súa capital é Victoria, que está Vizcaya, Álava e Guipúzcoa. Despois está Cataluña, que está Girona, Lleida, Barcelona e Tarragona. Despois está Asturias, que, por exemplo, aquí non está separado como por exemplo, en Aragón, que a capital de Asturias é Oviedo. Murcia, a Comunidade de Murcia é Murcia, que non é o outro. Despois está Navarra con Navarra, que a súa capital é Pamplona. A Rioxa con a Rioxa, que a súa capital é Logroño. E despois aquí está Illas Baleares, que está en Illas Baleares está Menorca, Mallorca, Ibiza, Formentera e Cabrera. En Islas Canarias se dividen en dos, en Santa Cruz de Tenerife e A Palma. En Santa Cruz de Tenerife está Santa Cruz de Tenerife, A Gomera, A Palma e Olleda. A Palma está Las Palmas de Gran Canarias, Fuerteventura e Lanzarote. Despois está, en Extremadura está Cáceres e Badajoz, que a súa capital é Mérida, que Mérida está en Badajoz. Badajoz con Badajoz, Cáceres con Cáceres. E xa está. Despois, que dime conta, que non tuve tempo, me faltaría Melilla e Ceuta.